Coa estación de tratamento de auga potable de Treviscoso como escenario, o PP aproveitou hoxe para cargar contra aínda presidenta da Mancomunidade do Salnés. O aspirante a sucedela no cargo di estar disgustado coas formas da socialista. Nos disgustan porque creo que non son as formas, non? A parte, no noso caso somos concellos veciños, temos moi boa relación, ten que ser así, pero evidentemente esa crispación pois non ten cabida na política e polo tanto non podemos compartir. O alcalde de Ribadumia insiste en que a inestabilidade é o motivo que leva os populares a impulsar esta moción de censura contra Marta Giraldez sobre as acusacións da alcaldesa meisina de compra de vontades para conseguir o apoio de Aspérez, de Meaño Independiente. David Castro responde: Non lle damos nada que non lle puderan haber dado eles. Segundo, o Partido Socialista non fixo unha xestión todo limpia que tiña que ser para que pudesen gobernar pois con esa estabilidade que todo o mundo deseamos cando se chega ao goberno. Polo de agora sábese xa que Aspérez vai ser o encargado de xestionar o turismo dentro do organismo comarcal. Sobre outro apoio clave, o de Carlos Vieite, de Veciños de Meaño, onte Marta Giraldez recoñecía a súa sorpresa ante a insólita unión deste co alcalde de Vilanova para apoiar a Castro. Gonzalo Durán, gran defensor no seu día da expulsión do PP do alcalde de Meaño, hoxe marcaba distancias. Eso parte dentro del buen hacer de David y hemos llegado a un acuerdo. Y el acuerdo que hemos llegado es que yo de ese tema no hablo. Con lo cual no se hablo del tema. ¿Vale? ¿Gustaría que volviese? De la parte que acabo de decir que de ese tema no hablo, ¿cuál es la parte que no se entendió suficiente que la repito? Yo de ese tema no hablo. Os populares manteñen a súa folla de ruta e contan con que o pleno da moción de censura na Mancomunidade se celebre o día 23 deste mes. Iso sí, a espera de que os socialistas movan ficha e esa sesión acabe suspendéndose de forma cautelar. Se iso non acontecese finalmente, o primeiro gran acto do novo equipo da Mancomunidade sería a súa presentación en Fitur, escasas horas despois de desbancar a Marta Giraldez da presidencia.